Ola, benvidos un día máis a esta sección de entrevistas da Atlántico TV, que hoxe temos con nos pois a María Xosé Queizán. Todo un honor, moitísimas grazas. Bueno, moitas gracias. Para min tamén é un honor estar aquí. Bueno, hai uns días que lle fixeron un homenaxe pola reedición, no, de dous dos seus títulos Sí. dos 80, Recuperamos as mans e En evidencias. realidad, a homenaxe consistía na reedición de iso, non é? Bueno, unha cousa que fixeron do Consello da Cultura Galega, reeditaron os libros, que eu ainda non os teño, porque non sei, aquel día deixeinos quedar e todavía non. Bueno, eso amosa a vixencia, non, do que escribiu no seu momento, porque foi nos 80. Sí. Falaba de feminismo, falaba de galeguismo, falaba de machismo. Sí, bueno, de galeguismo non creo que tanto, pero sí de feminismo sí, porque o libro se titula Recuperemos as mans e evidencias, e evidencias indicaba que era evidente os problemas das mulleres, etc. Non? Como cambiou ao longo destos anos, vostede que está no feminismo activo, como cambiou esta situación, a sociedade? Bueno, a sociedade non para nunca de evolucionar e de cambiar, non? Entón, evidentemente, nese sentido, pois claro, non é igual. Agora, de todas maneiras, aínda as mulleres non temos unha igualdade na sociedade como cos homes. A verdade é que non a temos. Hai mulleres que creen que si a teñen e non lle parece ben que se diga, pero vamos, eu que son unha muller avanzada e que non teño problemas, ni siquiera estou casada, pois doume conta de que nos queda moito en cousas moi pequenas, moi nimias, moi parvas aparentemente, notamos a diferencia que hai entre ser unha muller e un home. Pero, bueno, digamos que pouco a pouco foi avanzando e aparecen novos temas de debate, como é o debate das mulleres trans. Das mulleres Transexuales, vostede que opina? As trans? Sí. Bueno, a mí non me gusta nada eso da trans, me parece que na sociedade actual cada muller pode facer da súa capa un xallo realmente, comportarse como queira, ninguén se mete na súa vida privada ou non se debe meter. Entón, pois, esas son un pouco modas, cousas así que se poñen por etapas, non? Pero eu non me... Aparte de que trans non sei o que significa realmente, o que queren que signifique, porque unha muller é unha muller e un home é un home. Somos diferentes, pero temos unhas características evidentes. Entre ser muller e ser home hai diferencias, aparte das diferencias sociais, que esas son outra cousa, pero físicamente pois hai moitas diferencias entre un home e unha muller, físicas e de todo tipo, non? E sociais, desde logo, non sei, de comportamento e de moitas cousas. Hai uns anos publicou a súa autobiografía, non? Vivir o galope, e ali non se calou nada, como sempre, non? Non, eu acostumo a ser, bueno, moi sincera, para qué? É dicir, que se non te calas, se non escribes nada, non merece a pena estar ocultando. Ademais, que motivos hai para ocultalo? Esa é a cuestión, non? O que eu me cuestiono é que non hai motivos para estar ocultando cousas, sino que unha é como é e se comporta como se comporta e xa está. Nunca lle deu pudor de falar de nada? Non creo que sexa necesario, a non ser que sexa unha persoa transgresora ou unha persoa que fai cousas que non debe, entón debe ter moito pudor. A sexualidade tampouco é un tema tabú? Non creo.
non debe ser, non. E os tempo modificou moitas cousas nese sentido, non? De que antes as mulleres, a verdade, tiñan unha vida bastante coutada, non? Reducida. Hoxe en día non. Aí nese libro lamentaba que o mellor non tivera a súa obra o recoñecemento que lle gustaría. Agora, pasados os anos, considera que seguen sen ter ese recoñecemento? Non existe, mira, lín onte ou antes de onte, non sei, acabo de ler algo de unha muller que se queixa diso públicamente nun periódico. É dicir, que as cousas son así todavía. Unha muller non ten a liberdade que ten un home, aínda que en principio pareza que sí, e non pode, non sei, ten que ter máis precaucións, algunha, sobre todo, que ten máis pudor ou máis prexuicios, ou, en fin, cada quen ten a súa vida e o seu criterio, non? Eu creo que non é necesario estar ocultándose de nada, pero evidentemente hai mulleres que sí. Eu, despois de ter unha vida tan longa, tan activa, porque vostede foi moi activa e moi activa, arrepíntese de algo? Non. Do que non fixo e do que fixo? Non, eu, a verdade é que fixen bastante o que quixen sempre, sí. Nunca me ocultei, nin tuve que estar con esas cousas. Me parece triste, ademais, ter que facelo, non? Eu non o fixen, nin me parece, non me gustaría facelo tampouco, non. máis unha ocasión de que o que non lle gusta moito son os recoñecementos á persoa, máis lle gusta o recoñecemento á obra, pero, bueno, ten habido moitísimas mostras de cariño, non? Ten recibido. Sí, últimamente estou bueno, espero que xa rematara, pero estou atravesando un momento destos de moita... bueno, a ver, eu en realidade son unha persoa bastante... que non necesito esa aloubanza nunca, nin necesito esas cousas, non me parecen importantes nin necesarias, non lles dou valor. O que si lle dou valor é o cariño da xente, eso sempre, non? A ver, a xente que te fai algo que tal e cual, pois é que te quere e eso ten un valor, sí. Sí, porque, bueno, ten o premio Ernestina Otero, non, do Consello da Muller de Vigo, ten o premio Laxeiro, tamén daqui de Vigo. Sí, que Laxeiro era moi amigo meu, e entón a mí ese nome dese premio me encanta. Laxeiro e eu pasábamos horas e horas recorrendo o Príncipe daqui para lá falando. E, ademais, eu teño un retrato de Laxeiro cando tiña 9 anos, porque xa Laxeiro coñecía a miña nai, a miña familia, e me retratou daquela. O sea, o teño ali na miña casa colgado como ouro en paño. Sí, porque eu admiro moito o Laxeiro artista. Sí, era bo, Laxeiro. E como persoa tamén. Como persoa tamén, pero, bueno, aí xa non entro tanto, porque as persoas... non todo o mundo admira o mesmo nas persoas, non? Pero eu con Laxeiro sempre me levei moi ben. Primeiro de nena non me levaba porque, claro, me pintou e tal, porque coñecía a miña familia, pero despois, xa de maior, eu fui moi amiga de Laxeiro. Sí, aínda que, a ver, como te diría, Laxeiro era un paisano, eu son moi urbana, non tiñamos así unas afinidades dese tipo, nin culturales. Laxeiro non tiña unha gran cultura,
pero tiña unha gran creatividade, era un fenómeno no seu, que era pintar e dibuixar, non? E eu, bueno, pois, levábame ben con Laxeiro, aínda que xa che digo, non tiñamos ideas semellantes nin nada, pero nos levábamos moi ben e falábamos moito. Bueno, teño que preguntarte, porque vostede é un nome na literatura galega, tamén no feminismo, durante un tempo da súa vida estivo ligada a outra persoa, a Méndez Ferlín, que tamén é un home na literatura, na galega. Non sei como lle influiu, como se influíron mutuamente? No, nada. No. É un capítulo pasado. Vivíamos moi tranquilamente a marxe diso, quero decir, que non había nada, nunca na vida que eu saiba, non había ningunha, non sei, podemos decir, por un lado admiración, que non éramos diso, e por outro lado presuicios ou envexias, nunca houbo nada deso, nada. Como se non fixéramos nada. Como se vos ocuparades de actividades diferentes, non? Claro. Bueno, esa para rematar. En Vigo ten un parque adicado, hai o parque María Xosé Queizán. É unha das poucas persoas, unhas poucas escritoras que poden dicir que en vida disfrutan de un parque na súa cidade, non? Sí, a verdade, faime ilusión, sí. Eso me fai ilusión. O que me fastidia un pouco é que o parque quede tan afastado da miña casa, porque queda no outro extremo, o sea que tampouco podo disfrutar así habitualmente, pero gústame moito ter un parque, é unha cousa bonita, non? E agradezo moito que mo fixeran, sí. Bueno, pois nada, moitísimas grazas por ter vido e compartir estes momentos con nós. Bueno, pois eu tamén encantada de compartir estes momentos co Atlántico Diario, que é un periódico que tamén leo, e todo bien. Moitas grazas. Vale, chao.